Porque queres volver sorrir, desfrutar. Este é o spot co que a Mancomunidade do Salnés quere atrapar o turista de proximidade. A COVID-19 mudou aquí tamén as regras do xogo, facendo o ente cambiar o seu obxectivo. Se pasa del turismo internacional, se deja fuera para este año, es un protocolo que ha marcado la propia Xunta, y nos centramos en turismo de proximidad. Ahora pues pasamos a redes sociales con segmentaciones muy concretas, campañas de pago en redes sociales, y vamos a ir evidentemente por el turista pues madrileño, Castilla y León y norte de Portugal. Trátase dun vídeo curto duns 40 segundos, ao que pronto se sumarán outros catro. Cinco pezas en total que resumen os encantos do Salnés. No segundo, no que xa estamos a traballar, é un turismo sobre experiencias na comarca do Salnés, e logo se van a realizar tres máis, un sobre turismo cultural e patrimonial, outro sobre turismo enogastronómico e o último sobre o Camiño de Santiago, a variante espiritual e a ruta do Padre Sarmiento. Polo de momento, a Mancomunidade non ten previsións das visitas que poderán recibir ao longo do verán. Con este material buscan atraelas e axudar aos sectores máis afectados pola crise do coronavirus. Se fixo pois, con unha clara intención de apoiar pois, os sectores que estiveron e aínda siguen están sufrindo nun momento como este, o sector hosteleiro e o sector bueno, pois, hoteleiro en xeral, non? Que están a vivir un momento complicado e que se pon en valor os servizos que ten esta comarca, non? Sur, camelia, rutas en bicicleta, sendeirismo, turismo náutico, turismo mariñeiro. Dende a Mancomunidade confesan que a crise sanitaria obrigou a mudar os seus plans, que incluían varias accións promocionais no estranxeiro, tamén en China. Si dividimos un spot dura entre 20 y 40 segundos, ¿no? Si aquí tenemos 9 ayuntamientos y tuviésemos que poner una imagen por ayuntamiento, pues estaríamos hablando entre 2 segundos y medio y 4 segundos por ayuntamiento. Pero es que la finalidad de un spot no es esa. La finalidad de un spot es transmitir una emoción positiva y despertar el interés. Y, por cierto, este spot, más del 50% del tiempo, sale agua. Y que yo sepa, el agua no tiene fronteras, como no deberían tener fronteras los ayuntamientos ni los países.